Facer é moito ruido e tenche calada hasta os osiños. Pasado rollos e sale cos amigos, baila con outras, non baila contigo. Sempre doblado, roubache os pitillos e tenche calada hasta os osiños. Non queres ver que vales máis que el. Sale a bailar e a el que lle den. Estás pillada e a vida é inxusta. Ser infeliz a veces asusta. Pásalo mal por ese diabliño e tenche calada hasta os osiños. Non queres ver que vales máis que el. Sale a bailar e a el que lle den. Non queres ver que vales máis que el. Sale a bailar e a el que lle den. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos quilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Que tal? Boas noites a todas, a todos, boas noites a todo o mundo que nos ve un lunes máis para compensar os horarios das últimas semanas, pois arrancamos 15 minutiños antes e unha semana máis aquí temos ao gran Milito, que tal? Como estamos? Bueno, 15 minutiños antes, moito dicir, non podíamos ser puntuales nunca, isto é marca da casa, pero bueno, non hai fallo. Polo menos non nos estendimos moito no tempo. Así que nada, estamos aquí outra semaniña máis, despois do outro empate, xa van tres consecutivos, xa despois valoraremos o que foi ese encontro do sábado perante o Osasuna B. Pero bueno, seguimos aí na pelexa, seguimos sen perder, e bueno, tal e como supuxo o partido, pois ao final pois o punto non é cousa peor. Entonces nada, vamos a darlle rápido, que hoxe é un programiña moi interesante. Ya o Arenteiro, claro. Exactamente. Xa algo adiantamos hoxe nas redes, despois teremos grandes contertulios para falar dese postpartido, pero antes, xa para non retrasar máis o tema, queremos dar a benvida e agradecer que este aquí con nós o xogador do Arenteiro, que tal? Boas noites, Tarsi Aguado, como estamos? Buenas noites a todos. Muy bien, la verdad que un placer estar aquí con todos vosotros. Nada, pois lo dicho, que muchas gracias por estar aquí con nosotros, que esperemos que pases un buen rato charlando y nada, que no, espera a ver si el Milito no te pone en muchos aprietos. Bueno, intentaré estar preparado por si acaso. Bueno, pues nada, primero de todo, muy buenas noches. Muchas gracias por estar aquí, por participar aquí en este pequeño podcast con nosotros. Para nosotros es un placer y ya te digo de antemano que mucha gente estaba esperando tu presencia aquí. El otro día, el viernes te vi, estabas un poquito, entre comillas, acojonado por ello, pero ya te digo yo que no tengas problema porque hablo en primera persona y hablo por gran parte de lo que es el pueblo de Carballiño, que te tienen en muy alta estima, ya te lo digo así. Muchas gracias por las palabras y bueno, contento de que la gente tenga ese pensamiento de mí. Sí, la verdad que ya te digo que hoy levantaste un gran hype, ya te lo aviso. Bueno, yo quería empezar un poco esta charla o esta entrevista, llámalo un poco como prefieras, preguntándote un poco, sobre todo para esa gente que a lo mejor pues, desconoce un poco quién es Tarsi, ¿no? Un poco tus inicios en el fútbol. Yo sé que, bueno, después te preguntaré por ello, por tu paso por diferentes canteras, pero ¿cuáles son tus primeros recuerdos de jugar al fútbol o cómo se te dio a ti por empezar en esto del fútbol? Bueno, en esto de empezar en el fútbol, la verdad que vengo de familia futbolera y, bueno, pues creo que el gran partícipe de que ahora mismo esté jugando al fútbol pues, es por mi padre. Mi padre fue futbolista. Cuando él era futbolista aún en activo, mi madre, él estaba jugando en la Gramenet en Barcelona, en un equipo de Santa Coloma de Gramenet, y bueno, mi madre fue a Navarra a dar a luz para ser navarrico y luego estuve 2 días en Navarra y volví otra vez a Santa Coloma de Gramenet y ahí mi padre estaba en activo y a los 3 años, cuando más o menos ya tengo un poco de conciencia y he visto fotografías también en los álbumes, pues bajaba a los entrenamientos con mi padre, ¿no? Me dejaban un balón, yo chutaba contra la pared y hasta que un día llegó el coordinador de la Gramenet y le dijo a mi padre pues, que aunque no tuviese edad de competir, que si quería entrenar con los más pequeños, que creo que en aquel entonces 4 años, y ahí empezaron un poco los inicios, ¿no? Era el pequeño, no podía competir, sí que jugaba los partidos amistosos y algún campeonato de Navidad y de Semana Santa, y yo creo que ahí empecé a entrenar con un equipo y, bueno, años adelante, pues a formar parte de grandes canteras o unas canteras muy buenas y de poder competir. Uh-huh. Y bueno, pasas esa edad juventud, ¿no? Y llegas a la cantera del Zaragoza, en primer lugar. Pasas por diferentes canteras, como son la del Bilbao también, la del Oviedo, tengo por aquí apuntado, ¿no? Ya llegaste así que llegaste al Oviedo ya un poquito en una edad que ya es más raro, ¿no? Ver a futbolistas en filiales, pero bueno, ahí estuviste. Entonces yo te quería preguntar, como tienes tanta experiencia en esto de jugar en equipos filiales, sobre todo, un poco, qué es lo que, o la diferencia más bien de jugar en ese tipo de canteras a otros equipos diferentes de la misma categoría, ¿no? Últimamente hay mucho run run con los filiales, y filiales sí, y filiales no. Entonces yo quiero que me des un poco tu opinión sobre eso y un poco cómo lo viviste tú en esos primeros años, a diferencia de otros años en los diferentes equipos que has estado, como en el Calahorra, la Cultural, ahora en el Arenteiro. Bueno, lo primero de todo, cuando estás en equipos filiales, al final, pues bueno, la diferencia de edad entre todos los jugadores es mínima, desde el jugador más joven al jugador más veterano. Luego también, en el tema deportivo, todo el mundo que entra en un filial sabe que el paso al primer equipo lo tiene muy cerca, porque se pueden dar situaciones en el fútbol actual de lesiones, sanciones, problemas económicos en los clubes que tengan que tirar de cantera, y yo creo que ese salto, que es difícil, viéndolo de, pues el salto de primera federación a segunda división o incluso a la primera, es muy difícil dar ese salto como jugador senior, pues en las canteras es verdad que se te acerca un poco, ¿no? Luego, casi todas las canteras del fútbol español tienen unas condiciones de entrenamiento óptimas, con buenos campos de entrenamiento, con un montón de material deportivo para los futbolistas, mucha gente que te ayuda a ser futbolista y que te quiere acercar al fútbol profesional, y yo creo que es un poco la diferencia, ¿no? La diferencia que hay en jugar en canteras o jugar en un equipo senior, que seas tú el primer equipo de esa estructura como club. Uh-huh. Y sobre el tema eso, de los filiales, ¿qué opinión tienes tú personal? ¿Ves bien que se mezclen ambos equipos o eres más partidario del sistema de Inglaterra, de apartar a los filiales y los equipos, entre comillas, normales por otro lado? Bueno, como siempre lo he vivido así, pues al final a mí me gusta, ¿no? Sí que es verdad que tendría su aliciente el poder ver una liga de filiales como pueden hacer en Inglaterra. Creo que, pues bueno, ahí podríamos valorar también cómo están las canteras de fútbol español, que igual incluso canteras que igual el primer equipo no está en la primera división, pues podrían demostrar también que son fuertes y por delante de canteras que están en primera división. Y creo que también, pues, vamos a decir, la salida de filiales en nuestra categoría, pues haría entrar también a grandes equipos y a grandes clubes que están en segunda federación, que por diferentes motivos, tanto económicos o por, al final, los años deportivos que han hecho malos en su carrera, pues no pueden estar en esta categoría tan dura. Uh -huh. Pues sí, es una interesante reflexión, la verdad. Hay muchos puntos de vista para ello, creo yo. Y volviendo un poco atrás a Zaragoza, que es un poco a lo mejor el club de tu vida, por así decirlo, o por lo menos donde más años has estado, ahí coincides, creo que con Jardiel, ¿no? En algún momento de esos años que echáis ahí. Entonces yo te quería preguntar cómo era un poco tu relación con él en ese momento y si después de tantos años, que ahora volvéis a coincidir en Club Deportivo Arenteiro, lo ves cambiado en respecto a la relación de jugador-entrenador y si como entrenador ha variado mucho su librillo. Bueno, cuando mi primer año que llego a Zaragoza, que me firma el Real Zaragoza que venía del Badalona División de Honor, llego para jugar en el División de Honor Juvenil y en ese cuerpo técnico Diego Martínez era el entrenador y Raúl Jardiel hacía la función de segundo entrenador. Entonces, pues bueno, sí que es verdad que ese año solo pude estar con ellos 2 semanas porque luego me subieron ya al filial y ese año, vamos a decir, no tuve ese contacto durante toda la temporada con el cuerpo técnico de Juvenil División de Honor. Pero 2 temporadas hacia adelante, destituyen al entrenador nuestro, y creo recordar que sube Raúl como segundo entrenador de César Lainez. De César Lainez, sí. Y hago 2 temporadas con ellos, una en segunda B y otra en tercera. Al final el rol de segundo entrenador al de primer entrenador es muy diferente. Sí que es verdad que se le veía que iba a ser entrenador, o sea, que yo creo que el ser segundo entrenador aún se frenaba, pero que tenía madera de ser primer entrenador. Y por aquel entonces, los equipos, él yo creo, igual eso lo tendrá que contar él, pero yo creo que la gran parte de ejercicios o tareas que hacía la plantilla, creo que eran ideadas por él. Y sí que es verdad, pues eso, que el equipo quería ser protagonista con el balón, jugar mucho en campo contrario, ser un equipo completo también, porque éramos un filial que casi siempre jugábamos por ganar la liga ahí en la tercera división, pero sí que es verdad que nos estábamos preparando también para los playoffs y ahí ya sabes que necesitas, pues, que el equipo controle diferentes registros, porque en eliminatorias de ida y vuelta con equipos seniors y veteranos, pues, son diferentes registros que tienes que dominar. Y como entrenador, creo que ha ido evolucionando. Sí que es verdad que creo que tuvo una época en Ebro, una época en Brea que hace las cosas, sobre todo en Brea, hace las cosas muy bien con el poco, vamos a decir, con el poco material que tenía, tanto de instalación de jugadores y así. Y luego, pues bueno, el año pasado creo que hace unos números increíbles. Cuando cogió al Teruel, pues estuvo a un partido, vamos a decir, ¿no? Creo que se quedaron a 2 puntos o a 1 o 2 puntos de salvar la categoría. Y ya se pudo ver, pues bueno, en aquel entonces ese Teruel era muy difícil de que perdiese partidos. Creo que hicieron más de 15 empates. Y pues bueno, ahí creo que dio un poco también con la clave para acercar a ese Teruel a la salvación. Aquí en el Arenteiro creo que está trabajando en los dos escenarios, ¿no? Que el equipo sea muy bueno con balón y que sea muy bueno sin el balón. Y yo creo que, bueno, pues, parte de que el equipo esté en esa posición es porque el equipo está siendo completo día a día. Y bueno, tengo por aquí que supongo que ya habría sido varias veces convocado con el primer equipo y llegas a debutar, ¿no? Con el Real Zaragoza. Entonces quiero que me cuentes un poco cómo fue esa experiencia y también preguntarte si Tarsi fue siempre este tipo de jugador, siempre jugando de medio centro, o hubo en algún momento de tu carrera que jugaste un poco más adelantado y te fuiste yendo hacia atrás, no sé, cuéntame un poco sobre eso, que me parece muy interesante. Bueno, Cuando era pequeño, cuando empecé a jugar era central. Era central y luego me fichó el Español y al jugar 4 años en la cantera del Español ya entré como centro. Entonces, creo que en vez de, siempre dicen que con los años vas para atrás. Yo he ido para adelante, pero ahora ya, cuando vaya cumpliendo más años ya no sé dónde voy a ir. De portero la verdad que no me veo y solo me queda de central, porque no hay más posiciones. Entonces, veremos a ver lo que nos depara el futuro. Y en cuanto al tema de debutar en Primera División, pues subía mucho a entrenar con el primer equipo, que en aquel entonces lo entrenaba Manolo Jiménez, ese Real Zaragoza, en Primera División. Y recuerdo que había sanciones en el primer equipo y que en la zona de medio centro que quedaban sitios libres y el míster me convoca para ir al Calderón primero. Convocado, que me merecía esa oportunidad y que me llevaba a que disfrutara de todo. Entonces fui al Calderón como un niño pequeño, al final era un Atlético de Madrid que estaba Radamel Falcao, Arda Turán, casi nada. Jugadores de otro nivel, ¿no? Y yo verme ahí, pues la verdad que era pues, como un niño pequeño que se le caía la baba. Y luego, semana siguiente, jugábamos en Zorrilla contra el Valladolid y se lesiona un jugador durante la semana y vuelvo a ir convocado. Y al estar en el banquillo me recuerdo que en el minuto 23 o 25, Apoño, que era uno de los mediocentros del Real Zaragoza, se lesiona y pide el cambio. Entonces el míster Manolo Jiménez se acerca al banquillo, empieza a mirar a jugadores y me dijo, niño, a jugar. Entonces, pues recuerdo que José Zorrilla, que le dicen que se está de la pulmonía, yo estaba, era en enero, yo tenía muchas capas de ropa y siempre recuerdo, he contado la anécdota de, me dijeron que si estaba nervioso, digo, no sé si estaba nervioso o no, pero la cremallera del abrigo no bajaba y me tuve que sacar el abrigo por encima porque era el cambio, necesitaba poco tiempo para entrar al campo y la verdad que pude disfrutar de 63 minutos de la primera división. Claro, se dice pronto, la verdad. ¿Cómo quedó ese partido? ¿Recuerdas el resultado? 2-0 perdió el Real, perdió el Real Zaragoza. No, sí que no lo sabía, por eso te lo preguntaba sin conocer el resultado, la verdad. Y bueno, después de eso, lo que comentábamos antes, ¿no? Pasas por diferentes canteras, pasas por la Linense, por el Calahorra, Cultura Leonesa, te marchas a Polonia, que luego te preguntaré por ello, o bueno, o más bien la gente te ha preguntado por ello, entonces prefiero que hacerte alguna de estas preguntas de la gente. Y acaba este verano, supongo que acabas contrato, y entonces yo te quiero preguntar un poco cómo se fraguó ese fichaje por Club Deportivo Arenteiro. Entiendo que Jardiel fue pieza clave para ello, pero ¿cómo acabas en Carballiño? Supongo que tendrías más ofertas. No sé lo que te hizo decantarte por Club Deportivo Arenteiro. Bueno, pues al final acabé en Polonia y pues ya sabemos cómo va la etapa de mercado, ¿no? Pues los agentes que tenemos los jugadores empiezan a llamar, te interesa ir aquí, te interesa ir allá, vale, yo nunca soy de decir que no, entonces siempre me gusta escuchar los clubes, sobre todo los que al final se interesan por ti. Entonces pues llegamos en esa situación de que empiezas a escuchar ofertas y pues, sobre todo también el proyecto que tiene el club, por qué quieren jugar, cómo es el día a día y así. Y estaba en esa tesitura de que por A o por B ningún club era capaz de llamarme la atención, ¿no? De engancharme, de decir sí, que voy, ¿sabes? De estar convencido, de decir venga, para adelante, que va a ser un buen año y firmo. Entonces, en esos días de que estaba valorando diferentes ofertas, pues justo me llama el míster, me llama Raúl y me dice, oye, casi que hemos visto que estás sin equipo aún, que estamos valorando junto con Alex, el director deportivo, incorporar, cómo verías venir aquí y tal. Y claro, yo le soy sincero, digo que al final había tenido ofertas, pero que quería jugar en algún sitio donde pues al final me picara el gusanillo, ¿no? De jugar por algo ambicioso, por un proyecto chulo. Y claro, yo en Polonia veía mucha primera ref y al final el Arenteiro lo seguí mucho, porque al final estaba en el grupo de la Cultu, yo había sido de la Cultu y me gustaba también ver a la Cultu. Entonces ese Arenteiro lo vi mucho y bueno, pues eso que entre que a Raúl ya lo conocía y sabía de más o menos cómo trabajaba allí y a lo que podía jugar su equipo. Y luego las cosas que estaban haciendo bien aquí en el Arenteiro y bueno, y la charla también con Alex, pues al final me decidí a venir y creo que ha sido una muy buena elección y ahora pues estoy muy contento de ello. Pues sí, la verdad, y nosotros contigo, sinceramente. Y sabiendo un poco cuando llegas, ¿no? Que el objetivo, pues el objetivo principal de un club como el Arenteiro siempre tiene que ser la permanencia, ¿creías capaz a tu llegada que este equipo estaría rindiendo a este nivel? Y si crees que esto es flor de un día o se puede conseguir que prolongue toda la temporada, por así decirlo. Bueno, al final, viendo cómo se llevó la temporada pasada y mantenerse en esa posición y hacer esa puntuación, al final quiere decir que desde el club, tanto la dirección deportiva como los jugadores anteriores, como bueno, también un poco la afición, todo el mundo suma, ¿no? Cuando se hacen buenos años, al final todo el mundo tiene que aportar su granito de arena. O sea, al final creía que se podían hacer bien las cosas. Sí que es verdad que cuando llegué aquí me empezaron a contar la dichosa pretemporada que hicieron, que el equipo no daba sensación de poder tener la, vamos a decir, la misma regularidad que el año pasado, de poder llegar a esas posiciones en las que estaba el año pasado el equipo. Y bueno, pues recuerdo que llegué un miércoles, que era justo la semana de la Cultu, jornada 2. Yo había estado viendo ya al equipo por la tele contra el Tarazona. Contra el Tarazona, sí. Y bueno, pues yo llegué al equipo y vi ese partido contra la Cultu y realmente, sin haber visto pretemporada ni nada, yo vi un partido súper igualado, de que el equipo le ponía contra las cuerdas a un club que, bueno, que tiene que estar o tiene que estar luchando por campeonar o por estar en los puestos de playoff. Y creo que el equipo hizo un buen partido, un partido completo, y al final acabó encerrando a toda una cultural en su campo. Sí que es verdad que la puntuación que marcaba nuestro casillero después de la jornada 3 era un punto de 9, que al final a mucha gente eso le pone nervioso, pero yo creo que la sensación que teníamos todos desde dentro es como que el equipo estaba creyendo en una idea y que cada día íbamos dando pasos hacia adelante, ¿no? Que la mejora de partido a partido se veía y que, bueno, pues que había que esperar a que llegase una victoria, que también los equipos crecen a partir de las victorias y que eso te da mucha confianza. Y luego, pues bueno, ahora hemos llegado a jornada 15, esta semana que vamos a jugar contra el Barça, y el equipo, la verdad que está manteniendo una regularidad muy buena, ¿no? Sobre todo, lo mejor que veo del equipo es que al final es capaz de sentirse cómodo, bueno, no sé si de sentirse cómodo, pero de jugar en diferentes escenarios, ¿no? Escenarios que piden tener personalidad, como es ir a campos grandes, como puede ser Toralín, Cubieta, partidos en los que tienes que poner el mono de trabajo porque son partidos más grises por la forma de jugar del rival, como puede ser la Gimnástica Segoviana, que son partidos un poco más de tampoco poder generar mucho, pero bueno, de parecer un equipo serio y luego también de esa ambición, ¿no? Ambición de ir a cualquier campo, de estar en casa e incluso tener la sensación de algún empate que hemos tenido, la gente entra en el vestuario fastidiada, ¿no? Fastidiada de no dar por bueno el punto, y esa es una sensación que también es buena, ¿no? Que muestra también la ambición que tenemos desde dentro del vestuario, todos los jugadores, cuerpo técnico, y bueno, creo que ese es un poco vamos a decir, el toque, ¿no? El toque que distingue a este equipo y que creo que nos está manteniendo a esa posición de privilegio, y sobre todo también porque queremos más. Queremos seguir mejorando como futbolistas, como equipo, y queremos más. Y pues vamos a luchar por ello. Sí, precisamente con estas últimas palabras de lo que hablas, ¿no? Parece que sí que es cierto que llevamos los últimos 3 partidos empatados en casa, de los últimos 5 partidos, 4 empates, como que muchas veces lo que tú hablabas, esa sensación de salir del campo fastidiado, evidentemente es un buen síntoma, ¿no? Y parece que hay mucha gente que lo ve y entonces pues hay que decir que Que vamos a ganar todos y que es normal que estas cosas puedan pasar. Yo creo que lo importante, no, corrígeme tú si me equivoco, es que el equipo, aunque no haya sacado muchas victorias en estos últimos partidos, está compitiendo, está generando ocasiones. Entonces, yo quiero que me cuentes un poco qué es lo que le pudo faltar al equipo en estos últimos partidos, como el del otro día de los Osasuna, haciendo tantas cosas bien, poder conseguir la victoria. Bueno, siempre se ha escuchado mucho, pero al final el fútbol se trata de dominar las áreas, ¿no? De dominar la tuya y dominar la contraria. Creo que contra Osasuna el equipo quiso ser el protagonista y llevar el peso del partido desde el primer minuto. Jugábamos contra un equipo que se sentía también cómodo sin balón y que su mejor ataque son las transiciones y contraatacar. Y creo que lo estábamos controlando medianamente bien el partido, pero sabemos también que como Arenteiro somos, que no podemos desconectar ni un minuto en ninguna jugada, porque a la mínima que desconectamos, los rivales son capaces de hacernos gol, ¿no? Y yo creo que, bueno, ellos a través de una segunda pelota nos hicieron el gol en los minutos finales, pero aún así el equipo se repuso y pudo empatar incluso con ganas tenía ganas de ganar y lo intentó hasta el final. Y creo que faltó, pues bueno, creo que hicimos muchísimas llegadas a área contraria y la verdad que ellos en muchas acciones defendían bien, otras defendían también por acumulación. Pues creo que nos faltó ahí igual pues, tener incluso más tiro exterior. Pues era un equipo que ya cuando estábamos, vamos a decir, en nuestros pasillos exteriores, ellos ya acumulaban mucha gente en el área y al final, pues bueno, cuando acumula mucha gente en el área, necesitas también muchísima precisión para que se haga gol, ¿no? Un centro preciso, un buen remate, con mucha gente alrededor de los jugadores que atacantes nuestros. Entonces, pues bueno, creo que tuvimos muchas llegadas, igual unas por no tirar, otras por la toma de decisión, otras por acierto del rival o por defender bien el rival. Yo creo que se quedó en nada, ¿no? Pues al final puntuar, para tal y como se puso el partido, porque nos veíamos con 0 puntos en nuestro casillero. Siempre cuando no puedes ganar, empatar es bueno, eso está más que claro. Bueno, pues yo, por mi parte, pues ya finalizo aquí. Te voy a leer algunas de las preguntas que nos han dejado nuestros seguidores en el chat del Instagram, antes de que Darío te haga ahí un pequeño cuestionario que tiene ahí él preparado. El primero de todos es un compañero tuyo. Yo te voy a hacer la pregunta y a ver si adivinas quién es, pero primero te voy a hacer la pregunta. Lo que dice es, ¿cómo hace el expreso de Murchante para no un pase? Esta, creo que te podría decir incluso quién te la ha podido preguntar, creo yo. Bueno, estoy en una posición que al final tienes que ser muy seguro, ¿no? Con el balón en los pies, más que nada pues porque tienes que dar mucho equilibrio y sobre todo mucha continuación a las jugadas. Pues conectar nuestra salida de balón con los jugadores atacantes, que son los que tienen el talento en el equipo y los que realmente son los que tienen que hacer goles, ¿no? Entonces, pues para jugar como quiere el míster que juegue el Arenteiro y así, sobre todo en la posición del centro del campo, necesitamos tener muy pocas pérdidas y ser jugadores muy seguros con ella. Y yo añadiría, antes de decirte o que me digas quién es y yo confirmártelo o no, ¿cómo hace Tarsi para estar siempre bien colocado? Buah, yo creo que siempre no, ¿eh? Siempre no, igual. Seguro que hay más de las veces. Bueno, pues al final siempre he dicho que cuando estás dentro del campo tienes que vivir el partido. Aparte de fijarte en el balón, tienes que fijarte también en lo que pasa alrededor. Estoy en una posición al final que pues el estar por delante de los centrales, cuando el equipo está atacando, tienes que estar pendiente de que el equipo contrario no te transite, dar apoyo a tus compañeros cuando no tienen que ir hacia adelante para darle apoyo hacia detrás. Y al final, pues bueno, estar ayudando más que nada a todos los compañeros, ¿no? Pues a la línea de atrás en ayudas defensivas, en salidas de zona cuando hacen los centrales, pues coger su sitio. En acompañar la presión cuando los jugadores atacantes van hacia adelante. Bueno, es un poco pues vivir el juego, intuir, anticipar jugadas para coger esa segunda jugada que te dé continuidad en el partido. Bueno, es un poco, parece fácil, pero también tienes que estar dentro para ver. Sí. Totalmente. ¿Te animas a decir quién te pudo preguntar eso? Yo creo que ha sido el número 11 de nuestro equipo, puede ser Diego. Aciertas. Dieguito Gómez te pregunta eso. Es que me llama, lo he conocido porque me llama el expreso de Murciante. Yo a él le llamo la perla, pero él es él a mí el expreso de Murciante. Sí, señor. Bueno, pregunta por aquí Paula do Campo, ¿qué te motivó para tomar la decisión de irte a Polonia? Pues llevaba en mente ya años atrás en el poder dar el salto, ¿no? El vivir esa experiencia, pero sí que es verdad que, bueno, pues al final acababa en Calahorra y me llamó la Culture y decía, y creía que, bueno, que podía dar un paso adelante y seguir creciendo. Y ya cuando acabó el año en la Culture, se dieron opciones de poder salir en el extranjero y al final, pues bueno, llegó el momento de tomar la decisión y bueno, entre mis agentes, la familia y así, pues cogí la verdad el vuelo para Polonia y para probar la experiencia y la verdad que me vino muy bien, ¿no? Muy bien, pues para entender también otro tipo de fútbol, cómo entienden ellos el fútbol y también personalmente creo que esas experiencias lo único que te hacen es crecer, ¿no? Personalmente, tanto en temas de idiomas, en el vivir muy lejos de tu familia, en cuando sales al extranjero sobre todo también valoras muchas cosas que igual tienes en el día a día, que de estar en España igual no das tanta importancia, pero cuando estás fuera de ella, pues ¿no? La familia, los amigos, momentos, el tomar algo con los del equipo después de entrenar, el hacer grupo, o sea, ahí la verdad que es todo un poco más frío y esos momentos los echas de menos y también le das valor. Y ahora que he vuelto a España, pues a esos momentos le doy mucho valor. Y de hecho, una de las cosas que comentabas era el tema del idioma, que es la segunda parte de su pregunta, que ya como profe de inglés quería saber qué tal lo hablas y cómo fue la comunicación con tus compañeros. Ahora lo hablo mejor que cuando fui. Cuando fui, pues bueno, al final lo que puedes aprender en bachiller, colegio, de formaciones profesionales, pero sí que es verdad que en el día a día no lo utilizaba y al final cuando llegué ahí el polaco era muy difícil de aprender, necesitaba varios años y pues bueno, pues al final todo el día en inglés, hablando en inglés. La mejor manera de aprender es pues hablar y escuchar y bueno, al final yo me comunicaba con todo el cuerpo técnico, con toda la gente ahí en inglés y la verdad pues que al final me venía muy bien, ¿no? Me venía muy bien pues para mejorar en alguna faceta que aquí en España al final, como sabes que estás en España y que ya te vale para todo, pues no lo usas, ¿no? Y cuando estás en el extranjero pues te das cuenta de que tienes que poner las pilas y eso es, que es necesario para vivir y para, bueno, pues para entender también diferentes culturas. Totalmente. Y ya la última por mi parte, pregunta por aquí Júpiter Az, ¿qué jugador fue en el que más te fijaste de cara a tu formación como centrocampista? Bueno, me ha gustado siempre mucho Sergio Busquets, porque bueno, ese Sergio Busquets, Xavi Hernández, la verdad que me he fijado mucho siempre, porque me parecían unos jugadores muy completos, que no eran rápidos, que no eran fuertes, que no eran altos, pero que entendían el juego y que en cualquier situación eran capaces de tener el tiempo suficiente para mejorar la acción y para hacer mejores a sus compañeros. Y ahora del fútbol actual, sí que es verdad que me gusta mucho Rodri. Bueno, ahora la verdad que con la lesión pues no lo podemos disfrutar, pero me parecen unos centrocampistas muy completos y sobre todo a Rodri, la verdad que domina muchísimas facetas del fútbol, tanto con balón, sin balón, físicas, y creo que se ha hecho para mí uno de los mejores, si no el mejor centrocampista. Y supongo que ya que me das pie a ello, y era algo que te iba a preguntar, pero bueno, como no tenía mucho tiempo, me lo dejé un poco en el tintero. Sin entrar en las polémicas de merecimientos y demás, yo creo que después de este Balón de Oro que gana Rodri, creo que se hace justicia, ¿no? Un poco en el tema de darle la importancia y el valor a la figura del centrocampista, ¿no? Sí, yo creo que sí, más sobre todo cuando soy medio centro, ¿no? Siempre habían estado mediocentros ahí en el top 3 algunos años y nunca se habían podido llevar ese Balón de Oro, y creo que, bueno, pues que Rodri representa pues a todos los mediocentros, que al final es una posición muy compleja pero bonita de jugar, y que, pues, que no todo en el fútbol son números, ¿no? Al final también esos trofeos son mucho de goles, asistencias, y bueno, Rodri también ha hecho sus números para la posición en la que juega, pero creo que la posición del centrocampista engloba mucho más dentro de un equipo. Pues perfecto. Pues nada, te dejo con Darío para acabar y que te haga ese pequeño cuestionario que tiene ahí preparado. Muy bien. Nada, pues nada, para acabar que sea así un pouco máis ameno, conocerte un pouco máis personalmente, nada, unas preguntitas rápidas. La primera ya me la jodió Melito, que era ídolo futbolístico, entiendo que será... Te la jodió Juan Pedro, más bien. Sergio Busquets, ¿no? Comentabas antes. Sí, Sergio Busquets, Xavi Hernández, ahora Rodri. Una comida. Una comida. Aquí podría decir muchas, pero voy a decir una que creo que me va a gustar, que son las alubias, vamos a decir las alubias coloradas, que yo les llamaba las alubias de chocolate cuando era pequeño. Hostia. Y creo que son un plato que se ve poco, pero que desde pequeño me gusta mucho. Sí, señor. Una afición, aparte del fútbol. Una afición aparte del fútbol. Sí que es verdad que tiene también relación con el fútbol, lo primero, que me gusta mucho, cuando he sido futbolista siempre me ha gustado ser entrenador, entrenar un equipo a la vez de cantera, pero me gusta todo, me gusta sobre todo pasar tiempo con mis amigos, y ahora te voy a decir que jugar a las cartas, que alguno del equipo yo creo que se reirá, porque jugamos ahora mucho a las cartas y te voy a decir una afición actual. ¿A qué jugáis? De normal, en equipos normales y gente del equipo nuestro es normal, se suele jugar a la pocha o al póker. Pero como había mucha gente en este equipo que no sabía jugar a la pocha y no hay sitio para tantas mesas, ahora hemos hecho un grupo que estamos jugando a un típico juego que no sé cómo, yo creo que en Galicia le llamáis el culo, ¿puede ser? ¿El? Culo, sí. ¿El culo? El culo se llama. No lo conozco, no lo conozco. Sí, sí. Pues un típico juego seguro que lo conocen. Entonces ahora nos aficionamos a jugar a eso en los viajes y la verdad que pasamos buenos ratos. Sí, señor. ¿Alguna manía o ritual antes de un partido? De eso soy muy supersticioso. Tengo mucha rutina el día de partido, sobre todo aquí. El día de partido por la mañana suelo hacer siempre el mismo paseo y acabo siempre tomando café en el mismo sitio por las mañanas. Y luego, pues cada vez que no pisa ninguna línea del campo cuando entro al terreno de juego y santiguarme tres veces. Mira tú, curioso lo del café, ¿eh? Nunca la había escuchado. En el pueblo ya se lo saben, ¿eh? Porque me ven en los días de partido ya. Cuando hay partidas, alguno ya sabe por dónde paso y a dónde voy a tomar café. Sí, señor, sí, señor. Curioso, curioso. Un amigo en el fútbol. Buah. Diego Rico, jugador que juega en el... Sí que es verdad que en esta plantilla ahora he hecho muy buenas relaciones desde de lo poco que llevo y creo que cuando acabe esta temporada, si me preguntan otra vez, diría mucha gente de este vestuario, la verdad. Sí, señor. Mejor y peor recuerdo en el fútbol. Mejor y peor recuerdo del fútbol. Mejor recuerdo por lo que supuso y por Porque al final es el sueño de todo niño, es el debut en el, ¿no? Lo que suponía, ¿no? Por empezar con los 3 años y, bueno, pues el sueño de todo futbolista es jugar en la máxima categoría del fútbol español. Y peor momento del fútbol, pues bueno, no soy mucho de lesionarme, pero he tenido 2 lesiones que el cual me impidieron perderme, pues, más de 3 meses en competición, que tuve una fractura del quinto meta en Zaragoza y luego se me desinsertó el tendón del aductor en Calahorra. Eso como lesiones. Y igual un descenso que tuvimos en Zaragoza con el filial, que bajamos de segunda B a tercera, yo creo que puede ser también deportivamente uno de los momentos duros. Un sueño futbolístico. Un sueño futbolístico, volver a poder disfrutar del fútbol profesional. Estamos, con el Arenteiro, ahora mismo sería con el Arenteiro. Claro, ahora mismo estamos aquí, ahora mismo con el Arenteiro. Ah, sí. Pues nada, de última se me ocurrió si quieres retar a alguén como próximo invitado do Bar da Cantina. Ah, me gusta esa, me gusta esa. Hay gente que puede dar mucho juego aquí, ¿eh? Claro, por eso, si alguén... Adelante, no te cortes, ve con el cuchillo. No, pues te voy a decir dos. O Martín Solar, que creo que ese te va a dar mucho juego. Y si no, bueno, aunque no le guste lo de las cámaras, voy a decir a Pascu. Vale, tomamos nota. Tomamos nota, sí señor, sí señor. Pues nada, por mi parte, nada más. Agradecerte de nuevo que te pasaras por aquí. Espero, como dije al principio, espero que pasaras un gran rato y que disfrutaras. Pues también está bien, ¿no? Esto, charlar un rato, conocer un poco más, que la gente conozca un poco más quién es, en este caso, Tarzia Aguado y que nada, que fue un placer tenerte por aquí. Muchas gracias a vosotros y nada, que sigáis con el seguimiento que hacéis al equipo y también de darle visibilidad, ¿no? Creo que por toda España también sigue y también gracias a vosotros. Pues muchas gracias, Tarsi, de verdad que estás invitado siempre que quieras, esta es tu casa. Muy bien, muchas gracias, un placer. Vale, gracias, Tarsi. Un saludo. Un saludo. Chao, chao, chao. Chao, chao. Pois aquí estamos despois desa charla con Tarsi para falar, como non, xa Da redonda pa falar dese Arenteiro 1, Osasuna B1, e como non podíamos faltar á cita aos nosos contertulios máis sofisticados e demandados do país, don Carlos de Inglaterra e de Doc. Como estamos? Boas noites. Boa noite a todos. Un saludo aos dous que estuveron facendo entrevista, un saludo a Carreiro e quería aproveitar tamén a saludar a Francisco José Carrasco. Bueno, eu primeiro dar gracias a Tarsi que non estive na entrevista, gracias por darnos estes minutos, por compartir este tempo con nós e vamos aproveitar o pouco que me queda de voz pa facer o programa. A verdade é que eu teño que dicir que unha das mellores entrevistas que levamos feito, sen lugar a dúbidas, eh? A verdade. Sí, o tipo préstase. Moi ben, moi ben. Sí, sobre todo porque só preguntaches tú. Bueno, home, eu deixádesme só ante o perigo, eu que queres que vos diga? Non sei. Estuvo ben, estuvo ben. Pois, bueno, sí, a verdade que sí. Pois nada, que sí. Bueno, pois nada, se quer... Veña, Melito. Pero vaille dar, hoxe vaille dar, Doc, que sei que este partido teno moi ben estudiado, entonces vou deixar que empece el co resumo. Co resumo. Voulle dar ese, A ver, ese o placer. A mí non se me daba ben bueno, esto. Eu creo que quero que me fagas aí a valoración un Bueno, pouco Borxa, do partido. sabedes que eu veño E darlle no, tú dalle aí pa darnos pé a falar. Bueno, eu xa dixen o primeiro día que viñen que eu de fútbol non entendo nada. Vexo bastante fútbol, pero non entendo nada. E quero dicir o primeiro que mentres estabades coa entrevista de Tarsi falaron moitas de Ponferrada, se quería entrar alí nun espacio falar do tema esquerdo, pero xa dixen que estaba comprometido con vos, isto non é É que tipo como a revuelta, yo hormiguero e estas historias todas que hai agora. No, nos los quitan de la mano, Sí, chico, pero bueno, nos los quitan de las manos. Eu se dou a palabra quédome aquí. O resumen Sí, señor. é que non sei, a primeira parte a cosa derribo, vou poñer un titular. O Osasuna veu a entregarnos o balón, guardar a roupa, aproveitar as oportunidades que había nas contras e bueno, saliulles ben porque non marcamos ningún gol, chegamos moitas veces, pero sin ocasións claras. E sacou unha moi clara Diego que eu vin dentro, desde o fondo, e tuvemos outra clara que foi de Ferreiro, se non mal recordo, que foi media mordida e despexou o porteiro deles. Sí. E foron as máis claras da primeira parte, pero xa digo, o Osasuna trae as cousas moi claras, meterse atrás, darnos o balón, concedernos o balón e co Arenteiro móvese o partido, pero chegamos moito, pero sin facer daño, non hai outro resumen. Na segunda parte, pois o partido abriuse un pouco máis, houbo ocasións dun lado e do outro, pero casi era a tónica do primeira parte, non? Moitas chegadas a fondo, centro lateral, pero sin unha definición clara. Chegamos ao minuto 82 e vémonos un cero por debaixo. O que lle comentaba a Tarsi, non é no 82, no 85 víaste que se escapaban 3 puntos. Despois de dominar, por decirlo de algunha maneira, todo o partido, sabía mal. Empatou Solar no 87, e, bueno, oi, Sí. o punto dáse por bo porque hai que dalo por bo, porque 3 minutos despois acabou o partido e ou 4, os que foran, e bueno, que tuvemos oportunidades pa levarnos os 3 puntos, pero o máis fácil hubiera sido marchar de vacío, porque xa vimos que en 82 minutos non fomos capaces, ou en 87, mellor dito, non fomos capaces de abrir a portería do Osasuna. E, bueno, en fin, é o que podo sacar eu do resumen, que os que estuvestes alí viste como a min, eu onte vin o partido repetido outra vez pa ver se vía cousas máis claras, pero aínda foi peor. Estás collendo bos hábitos, gústame, No, sabe, gústame, de Doc. Vos sabedes que teño un neno de 5 meses, os hábitos son quedar na casa, e agora que empeza a chuvia e o frío, pois, oi, que mellor que ver o partido repetido a ver se se sacan as cousas. Sí. Pero bueno, sempre se en ve, fin. sempre se ve de distinta maneira dende Home, claro dende que se ve de distinta maneira, máis que nada porque nós desde o fondo non ves absolutamente nada. E far barullo e estás, bueno, en fin, ves o que pasa na túa portería, Bueno, pero que no outro lado. Antes de que sigamos co análise, teño que dicir que eu, cando me iba a ir á rolda de prensa, salían os técnicos da televisión de Galicia, estaban contentísimos co tema das luzes, que despois, se queredes, podémoslo comentar. Bueno, Carlos, como viches ti o partido dende a lexanía? Pero vino de puta nai polo que diste, polas luces. Verdad? A mellora foi grande. Sí. O lucerío espectacular, a mellora que se ve na retransmisión televisiva. E sí, coincido bastante co que dixo Carrero, non? Na primeira parte, pois o Arenteiro tuvo dominio de tanto de posesión como de territorialidade, xogouse moito no campo do Osasuna, mesmo había, recordo aí un momento, debía ser así pasada media hora de partido, no que o Osasuna intentaba salir co balón xogado e o Arenteiro en cada xogada pois era capaz de recuperar, ben Tarsi, ben Solar, e de seguir atacando, e a verdad foi un dominio bastante contundente, pero estando o Osasuna moi incómodo, pero sin xerar oportunidades máis claras. De feito, a máis clara foi esa que comentaba Carreiro, e non sei se foi antes ou despois, ahora xa non me lembro, o Osasuna tivo unha moi clara tamén. Foron aí 2 ou 3 minutos no que tanto Diego como o porteiro deles fixeron dous para dos. E nada, despois na segunda parte, pois imagino que o cuadro rojillo fixo reajustes e tal, Castillejo pois cambiou un par de cousas, non? Quitou a Arguibide, penso que é o lateral dereito, que tiña cartón amarelo e tal e cual. Penso que o Osasuna estivo máis cómodo. Pero tampouco, digamos, non creo que tuvera un dominio, sino que o partido se igualou un pouco máis, e foi así ata o minuto 80, unha xogada un pouco de mala sorte, non? De repente topámonos a 5 minutos do final, con cero puntos no casillero, como dicía Tarsi, bueno, fomos capaces de marcar aí nunha xogada un pouco errada, un rafagazo, empatar e polo menos sacar un punto. A min o que me quedou a sensación é de que tanto os aficionados e os xogadores de Club Deportivo Arenteiro como os xogadores e o corpo técnico de Osasuna non se marchaban contentos o sábado, ao término do partido. A retransmisión de FEF xusto enfocaba a Castillejo, ao míster de Osasuna, e estaba alí medio encarándose cun dos seus axudantes ou un membro do staff. Sí, que lle agarraba así do brazo e Castillejo fixo, ah, quita aí, non sei. Estaba así, estaba bastante cabreado. E o Arenteiro, pois, ao mellor, pois mira, despois de dominar, como fomos capaces de empatar, pois eso que nos levamos, non? Como dixeches ti, Milito, se non podemos gañar, polo menos empatar, sacar un punto, unha mágoa, non? Se temos en conta o partido e ao pinchazo da Cultu, que podíamos recortar aí un pouco, porque eu prefiro seguir mirando para arriba que mirar para baixo. Totalmente. E o bo, o mellor de todo isto é que este fin de semana, eu penso que pois, volvemos xogar na casa e temos outra oportunidade de quizáis, non quero dicir que estemos nunha dinámica negativa, non? Porque levamos sin perder mes e medio ou 2 meses, pero volver a penso, non? Eso mesmo, volver desde Baracaldo, creo. Sí, dende Baracaldo non perdemos. Sí. Volver á senda da vitoria, non? Contra o filial do Barça, que non ven tampouco, eles sí que veñen nunha xeira un pouco peor ca nosa, e bueno, pois intentar non revertir a situación, pero sí sumar de tres. Sí, despois comentaremos esa xeira do próximo rival. Eu vou facer unha valoración moi rápida antes de ir co tema das notas, porque evidentemente estou moi de acordo en casi todo o que comentades. Eu penso que este partido, comentaba antes con The Dog fora de cámaras, que é un partido no que normalmente acabas gañando, solo por empuxe, nada máis. Fixeras ou non fixeras mellor xogo. Sí que estou de acordo que a primeira parte foi un monólogo, e non estou tan de acordo no que a segunda estivera igualada. Sí que estivo igualada no feito de que Osasuna estaba moi cómodo defendendo e seguía co seu plan de partido, saindo con perigo ás contras, pero penso que todo o peso ofensivo do partido levou no Club Deportivo Arenteiro. Penso que hai unha figura fundamental na segunda parte, que é Diego Gómez, que resurge, ou máis que resurgir, abre ese paso, non? Por así decirlo, como figura desequilibrante deste equipo, ese Diego Gómez que vimos na primeira xornada en Tarazona ou ese Diego Gómez que vimos noutros partidos, que evidentemente ten cousas por pulir, é un rapaz de 20 anos, xa o temos comentado, pero penso que o día que decida na maior parte das accións ben, estamos falando dun xogador moi de ser cousa moi seria. A min é o O debe que lle faltou ao equipo, non? O que comentaba un pouco Tarsi. Cando tes eses equipos tan emblocados en bloque baixo, valga a redundancia, evidentemente necesitas máis tiro exterior. Creo que Diego Gómez se deu de conta nun par de accións, tivo unha sobre todo que saca Valencia preto da escada esquerda, que evidentemente o que fai o equipo contrario é non quedarse tan relaxados, non, dentro da área, porque como decía Tarsi, buscar ese pase tan preciso con tanta acumulación de homes é moi complexo. Chegamos mil e unha veces a fondo de, o sea, a liña de fondo. Pero como volvo a decir, o problema do partido do outro día foi un pouco, creo que no meu punto de vista, ese gol que chega nun momento moi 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 fodido, pero penso que hai que destacar moito a reacción do equipo, que non é sinxela cando te ves superior durante 80 minutos, que che marquen o 0-1 e poder revertir a situación. Entonces, bueno, eles tal e como celebran, víanse gañadores. Sí, non sei se sí. vistedes a celebración, é celebración de, bueno, ganamos. Sí, eu de feito cando marcou o 0-1 dixo, digo, pa min que vai ser moi complexo poder empatar o partido. E sorpréndeme moito a reacción de Club Deportivo Arenteiro, porque normalmente moitos equipos véñense abaixo despois dese mazazo. Club Deportivo Arenteiro seguiu creendo. Hai unha De feito, pregúntaselle en roda de prensa a Jardiel por cando pide calma, non? Porque o equipo estaba en efervescencia en ese momento. Recuérdome un pouco a eses campos nos que se mascan remontadas, non? Que notas que pode chegar ese 2-1. Entonces, bueno, foi unha pena non conseguir ese segundo gol, pero quédome ca reacción do equipo tras o 0-1. Así que nada, podemos, se queredes, pasar ás notas, non sei se tedes algo máis que engadir. No, a ver, eu que comentaba contigo antes da entrevista de Tarsi, que a min que me incomodou un pouco quizás a reiteración, porque botas contas catro centros laterales puxemos de chegar a fondo de campo e querer meter o balón á área, había 11 tíos de Osasuna e había 10 do Arenteiro, porque quedaba Diego por detrás da liña do medio de campo, e moitas veces hasta Diego estaba metido en campo contrario. Insistimos no mismo, o primeiro tiro de Diego foi no minuto 73, Mangel no 76. Non sei, xa digo, eu de fútbol entendo moi pouco, pero se unha cousa non funciona, por que seguir insistindo? Por que non tratar de algún tiro exterior? Pois Solar ten boa pegada, pois incluso Tarsi, Ferreiro, toca como quere, Diego mismo, non sei, probar outras cousas. A min eso sí que me incomodou un pouquiño, non sei, os seus motivos terán, eles sabrán por que o fan ou por que teñen que xogar así, ou que sei, non, pero se ves que a lata non se abre de algunha maneira, tes que tratar de facelo do outro, penso eu, non? Non sei, Eu penso, Carreiro, penso que son contextos de partido que de momento o equipo todavía non foi capaz de traballar, de implementar e obviamente de mellorar, porque como dixo Tarsi, non? El chega na xornada, na semana despois do partido contra o Tarazona e encontras un equipo que leva adestrando desde, ahora non me acordo da data exacta, pero pon desde mediados de xullo, houbo moitos xogadores, pezas clave, pezas do once titular que chegan á última semana ou á penúltima semana de agosto, e é un equipo sin química, é un equipo que non ten unha idea clara e eso nótase moito nos primeiros partidos, non? Parecen parecen moi lonxanos, non? Pero si nos imos, por exemplo, a Balaídos, pois que é o primeiro partido no que xa se empezan a ver cousas distintas, pois foi un partido, aínda así, ca perspectiva que che dá o tempo, un partido moi plano ao final. Na primeira parte fixemos máis cousas, pero despois na segunda parte foi así un pouco, bueno, pois realmente non pasou nada. E eu o tema este de problemas contra equipos que se pechan atrás, levámoslo vendo este ano desde o día que gañamos no Couto, que gañamos alí con gol nun contragolpe, despois ven Unionistas a casa, sufrimos moitísimo tamén contra ese plantexamento de Unionistas, e obviamente é unha cousa que, primeiro, temos unha rotación de 12 tíos que tampouco axuda, porque obviamente tú tes unha idea preconcebida e podes ter algo de cintura para cambiar isto ou cambiar o outro, pero non podes facer cambios tácticos tampouco moi grandes. Dicho lo cual, fai un cambio táctico Jardiel importante este partido, no único cambio que fai. Cambiar, quitar a un dianteiro, meter a Tiago. Adiantar un pouco máis a Pascu. Eu, xa para empatar e entroncar e acabar co que dixo Milito e acabar eu, penso que máis alá do tiro externo, que tampouco teño moi claro que teñamos xente que tire ben de lonxe, como sí que tiñamos o ano pasado, por exemplo, con Esquerdo, que tiña moi bo disparo desde lonxe, penso que no, a veces nos falta velocidade de execución ao pasar a liña de tres cuartos. Facemos moito xogo de parabrisas, moito intentar chegar á liña de fondo, e fáltanos a velocidade de execución que se nota sobre todo cando Ferreiro ten o balón. Cando Ferreiro ten o balón sabes que pode pasar algo, porque é un xogador que ve un fútbol debido á súa experiencia, ao seu talento dun xeito distinto, non? Entón, pois bueno, cousas a traballar, e que eu penso que se vai mellorar co paso dos partidos, co paso da competición e ca chegada de reforzos. Sí, estou de acordo neso do tema dos bloques baixos, que aínda non está pulido o equipo nese aspecto. Pero bueno, poderemos seguir debatindo sobre elo seguro. Entonces nada, vamos pasar ás notas, non? Que Darío, Vale, vamos darlle sí, aí logo. Sí, eu xa non comentei nada porque, bueno, pilloume de viaxe, vin o partido así moi, moi, moi por encima no móvil, en pouco... Ti tes outras cousas que facer. Eu de maior quero ser, eu de maior quero ser como o coproductor, Sí, viaxar todos os fines de semana. Cuestión de prioridades. Arenteiro ao Bueno, monte. vamos a ello logo. O que sí o detalle que o detalle das luces, eu non recordaba o que me comentaste o outro día de que iba a haber cambio na luminaria. En canto conectei o partido estaba, bueno, con outro gran contertulio, e comentei, ostra, que pasaba, que se veía genial. E claro, no momento xa caín de que se cambiara a iluminación, así que alegro ese de cambio de luces. Se hizo la luz. Nada, vamos entonces con esas notas da cantina. Si queres, Milito, queres empezar? Sí, dalle aí, dalle aí, dalle, xa lle dou eu rapidamente, que non me vou alargar moito. Para min, o MVP do partido, pois sobre todo por esa segunda parte, por botarse o equipo ás costas, por intentalo unha e outra vez, Diego Gómez. Diego Gómez, como dixen, é un rapaz que o seu teito vai estar donde el queira, ni máis ni menos, porque creo que ten unhas condicións que son brutais. Entonces, bueno, aí o meu MVP. Para esquecer, con todo el dolor de mi corazón, dinlle voltas intentando buscar motivos pa non facelo, pero bueno, teño que desta vez o meu querido Javi Ovieu pois darlle o pra esquecer, porque bueno, sí que é certo que creo que Jordan tamén está un pouco desatinado nesa acción do gol de Osasuna, pero bueno, penso que o despexe non é o mellor despexe do mundo, fai que nese momento a zaga este descolocada, deixe un pase moi fácil do Osasuna, e, bueno, pois, penso que é un erro un pouco grave, pero que non quita que en tanto en duelos en todo o partido e accións individuais, creo que estuvo moi atinado, e bueno, simplemente ese pero que estou seguro de que el mismo sabe o que non o fixo o mellor posible, pero bueno, é un erro que é moi subsanable, non? Entonces, bueno, como non tiña outra persoa pa darllo para esquecer, pois doullo a Javi. Bueno, podes pasalo pa aí, se non o queres poñer, non o sí. poñes. No, perdón, pensei que xa puxera. No. Pa min o incordio, vou poñer o porteiro do Valencia a verdade é que resistiu moi ben a presión dese fondo, sobre todo na segunda parte, que sei que estuvo aí bastante presionante co meta Pamplonica, pero a verdade é que fixo moi bo partido. Hai algún que comenta que no gol puido facer máis, eu vexo o gol repetido, é un tiro dende dentro da área, que aínda peta nun defensa, el pilla o de refilón, e aínda é capaz de tocar un pouco a bola, pero me parece que é moi complexo sacar ese disparo. Polo demais, creo que fai tres intervencións de moito mérito, e ese Osasuna saca un punto outro día de Espiñedo, perdón, e gracias ao seu meta. E pa min o romerito, pois voulle dar un 7 a Raúl Jardiel, bo plantexamento, creo que non se lle poden poñer moitos peros ao bo de Jardiel, preguntámoslle en rolda de prensa polo tema dos trocos, é un debe que eu sígolle dando, el evidentemente comentaba que falaba co seu corpo técnico e que non veían. factible facer ningún cambio porque vían un equipo ben. Entonces, bueno, eles evidentemente pois saben moito máis ca nós, e bueno, doulle eso pois porque, bueno, non se diu gañado e quítolle un pouco de quizáis de puntuación porque no meu gusto sempre intentaría ter enchufados os máximos xogadores posibles, pero evidentemente é algo que veño dicindo programa tras programa, e eu non estou no vestuario de Club Deportivo Arenteiro e non sei que tan sinxelo é facelo, evidentemente, e nada, aí están as miñas notas. Pois moi ben, Milito. Así que nada, podemos pasar, pois veña, co siguiente na lista cara abaixo, Carreiro barra The Dog. <laughs> Que empezo eu? Sí, cando queiras, No, dálle vale, pa diante. cando queiras. <laughs> Eu no MVP puxen a Diego Gómez. Un pouco polo que di Milito, por insistencia, por ganas, é que é un crío, por dicirlo de algunha maneira, e tirou o seu equipo ao lombo e deu todo o que tiña que dar, non? As cousas non saliron o mellor posible, pero é pa aplaudirlle e pa agradecerllo. O siguiente, <laughs> ando Darío aquí con estas monadas. <laughs> Sácame iso de aquí que non vexo, Darío, por favor. É que xente que non está vendo non sabe o que ando moneando isto aquí. Temos aí a chuleta, temos aí a chuleta. Eu pa esquecer eu non puña ningún, é que non son capaz tampouco. Eu cando salín de Espiñedo salín orgulloso e agradecido aos 12 que pisaron o verde. Ves as imaxes e ves 12 tíos tirados polo campo e eu apañando niles e deron o que tiñan que dar, é que non son capaz de poñerlle un pero a ningún. Hubo quen errou, quen non errou nalgunha xogada, o que fixo mal na primeira, fixo ben na segunda, en fin, non son capaz. Un 10 a todos e que sigan pelexando que as cousas van ser para diante. Sumamos un punto e tocaba un punto. Foi mellor que se non se gana, pois polo menos non perder, o que se suele dicir, non? Oiches, esto de non poñer a nadie nos para esquecer non será por antes fora de cámaras o que dixo Tarsi de que te teñen moi controlado no vestiario, Berli. No, se a mí iso dáme igual. <laughs> Eso dáme igual, no, que va, pero Vale. Xa o dixen o domingo que non lle podo poñer un pero a ningún. Ti vichelos como a min non tiñan máis que dar. Sí. Según pitou o final caeron todos sería moi inxusto pola miña parte poñerlle un pero a ningún. E non quero facelo, non ao contrario, un 10 a todos. E sabedes que son moi crítico, pero non, neste partido non. Eu no minuto 87 víame sin tres puntos e estaba moi fastidiado a min ese gol soubome a mel e, en fin, agradecido a todos. Un incordio, pois o chaval que marcou o gol, Dani Sancho, simplemente polo tema do gol, sin máis, non é que non sabía tampouco a quen poñer. A mí cóstame moito quedarme cos nombres, ademais de outras cousas durante o partido. O porteiro si que ten moito tempo porque o tiña diante, pero como dixeches ti, eu digo, o que marcou o gol e xa está. E o Romerito a Raúl poñeríalle un 7, a min o plantexamento pois, gustoume, o equipo gústame a que xoga, ves señas de identidade, as cousas claras, e ao final o balón acabará entrando. Se en lugar de 30 centros poñemos 40 o domingo, ao final algún acaba entrando, por iso que non me preocupa en absoluto, non, as cousas van sair. Ademais, o equipo está terceiro, nin nos mellores soños dos que entramos en Espiñedo cada semana ou cada 15 días hubiéramos pensado isto, por eso que a disfrutar o momento e a seguir remando todos, que é o que nos toca. Pois sí. Exactamente, pois siguiente con tertulio pasar polo pupitre, don Carlos de Inglaterra. Que ven o lobo. Que ven o lobo. O lobo Carrasco. Eu no MVP teño yo que dar, aínda que, como dixen, por famoso grupo de WhatsApp de Club Deportivo Arenteiro, que me pareceu o mellor partido de Diego Gómez, en ese aspecto coincido co que vos dixestes, o mellor partido de Gómez, refiérome ca camiseta do Arenteiro, penso que é tamén de xustiza destacar o partido de Ferreiro. Pa min sigue sendo o único xogador que cando vexo que ten o balón e está a situación así un pouco bloqueada, dáme a sensación que é o xogador diferencial, que pode dar un pase que nin dos que está os que están nun campo, nin os que os vemos desde a tele, podemos nin imaginar. Pode filtrar un balón por aquí, un balón por alá, Pode facer calquera cousa que decante o marcador, e a min pareceume outra vez o millor o sábado xogando por dentro e está dando un nivel sinxelamente espectacular acorde ao cartel que traía cando se fichou. Para esquecer, pois hai unhas semanas dinlle Cenoria e hoxe vai tocar pau, teño que falar de Pascu aquí. Paréceme que volve este partido polo menos volve a ese nivel que estaba dando da tempada despois dun mes moi bo, tivo ocasión de xogar en dúas posicións claramente distintas onde se esperan cousas diferentes del, a verdade é que estivo bastante desapercibido, non tivo a súa mellor tarde. Tamén hai que dicir que é un xogador que obviamente xenera máis vantaxe xogando con espacios a campo aberto onde pode explotar esa velocidade, esa explosividade que ten, e o sábado non era un partido dese calibre, entón, pois bueno, por mencionar a alguén, pero tampouco penso que sexa un partido horrible, pois meto aquí a Pascu. Oiches, Carlos, antes de que dime. Fixo bos minutos de dianteiro, a verdade, non me disgustou os minutos que fixo de dianteiro, eh. Estirou moito o equipo. Pode ser, pero non sei, viña cunha dinámica moi, moi, moi positiva e sabedes que é un xogador ao que lle teño moita non, moitísima confianza, máis alá das coñas que se fan polo grupo de WhatsApp, a mí, pois, refiérome. É un xogador que penso que ten potencial para dar máis. Por eso o poño aquí en para esquecer, porque penso que ten máis dentro de sí e é un xogador que obviamente xogou en categorías inferiores ca selección española e, polo tanto, é un tipo que debería aportar moito en Clube Deportivo Arenteiro e desexo e espero que teña unha gran actuación contra o Barça B o domingo. En Incordio non tiña moi claro a quen poñer do Osasuna, si ben é certo que o goleador Sancho pois activa moito o seu equipo, dáme a sensación que este centrocampista que vou mencionar agora, Samuela, pois é un xogador que está sempre en contacto co balón. Estuve mirando antes por curiosidade, ten 20 anos, recién cumplidos, o ano pasado xoga casi 3000 minutos, xa en Primeira Federación, este ano tamén leva disputados todos os minutos, é un xogador cunha proxección para xogar en Primeira División, un centrocampista moi, moi completo, e que o sábado pois tivo que bailar con dous rivais bastante complicados como son Solar e Tarsi, e dá a sensación que foi o pegamento do Osasuna Promesas. É un xogador que me gusta moito, xa o recordaba do ano pasado, e a verdade que ten unha moi boa proxección. Romerito, pois, non vou chegar ao notable, voulle dar a un 6,5, non quero volver ao tema dos cambios porque está trilladísimo e non é culpa súa, non é culpa súa mirar para atrás e ver que non ten xente que el considera que pode aportar. Estou de acordo contigo, Milito, en que desde fora un pensa que a solución óptima é ter canta máis xente en rotación mellor, pero non sabemos o que pasa nos adestramentos, non sabemos o que pasa de portas para dentro, entón pois non podemos falar e eu non teño ningún motivo para creer que Jardiel non está facendo as cousas ca mellor das intencións. Paréceme unha persona moi, moi íntegra, moi profesional e imagino que se fai isto é porque non lle queda outra. O curioso que sumamos un efectivo á causa, pero perdemos dous, porque os dous cambios habituais, por dicirlo de algunha maneira, que eran Marquitos e Curro, as rotacións que viñan facendo as últimas semanas, non pisaron campo, entrou Tiago, que decía onte o comentarista da TVG que ata o minuto 75 do partido de onte levaba xogados 10 minutos. Sí, pouco máis. De feito, non é que perdamos eses dous, é que ademais Enol o outro día non puido participar tampouco. Bueno, Enol que recupere, non sei como terá Que boa falta lle fai o nocello, pero non creo que xogara a semana pasada despois do esguince contra o Amorebieta lle fixera moito ben. Non sei. Honor ao asturiano, a verdade, sin duda. Jardiel, o que dixemos antes, intenta un cambio táctico, non? Mete a Tiago, cambia un pouco aí esas liñas ofensivas, pero o Osasuna está moi ben plantado e atópase cun gol. Se pode dicir que é prácticamente regalado. Non é regalado, Sí. regalado, pero un erro Pero casi. Sí, bastante importante e sin mérito, sin moito mérito, tópase cun 0-1 e o equipo fai unha reacción magnífica que tamén é cousa de Jardiel, digamos, da filosofía que ten, de non virse abaixo, de manter a calma, e de ir a polo empate, e despois, como dixo Carreiro, ata que pitou o árbitro dalo todo e ter que acabar derreados polo céspede. É que non tiñan máis que dar, eh. Sí. Non lles que vaciáronse, vamos. No, nótase que o esforzo foi cousa seria. Darío, antes de que fales ti, vai entrar o da Real Academia Galega que entrou a semana pasada a darnos un estacazo por poñer incordio. Hoxe volvíchelo facer. Sí, Bueno. teño pendiente. É o noso toque. Sí. Vai volver a entrar, eu aviso. Por poñer? Sí. É o noso toque. Incordio. Incordio, non sei como lle decía Ah. que se decía en galego. Encordio. Encordio. Pois mira. Aquí estamos tamén para aprender, así que Anótomo para correxir pa semana. Pero aínda que aprendemos, faremos as cousas como nos haga das narices. Non cabe a menor dúbida. Eu acabo de buscar encordio na Real Academia Galega, no dicionario, e di que non aparece, oh. A única acepción que hai é hinchazón producida pola inflamación dos ganglios linfáticos. Ves, estanos toleando. Pois eu non fun, eh. A saber. Pero tamén hai que dicir que incordio con i latina non ten entrada. Non aparece, claro. Pois entonces é por algo. Claro, Falaba con pois propiedade. Teremos que buscalo e cambiar iso, entón. Eso mesmo. Bueno, clasificación agora, despois, Darío, pasamos ao pos, Veña, digo, a pasamos previa, ao pospartido e metemos pola a previa. clasificación, perdón, a previa. E así vemos que nos vamos topar este próximo domingo, próximo partido en Espiñedo, de novo na casa, 5:30, ante ese Fútbol Club Barcelona B. Pois aquí estamos de novo para falar desa previa do partido do domingo, rápida previa. Pero antes, se queredes, podemos poñer entonces como está actualmente a clasificación. Sí. E ver Por favor. entonces que nos imos atopar toda a semana, non pasa o mismo, así que dádeme un segundiño rápido. E nada, baixamos un posto, poñémonos terceiros con 23 puntazos, non olvidemos o noso obxectivo, pero que está todo apretadísimo, tanto arriba como abaixo. A verdad que a clasificación Sí. Podemos chegar o domingo partido contra o Barça B de cuartos, hai que dicir, porque xogan este mércores o partido aplazado polo tema da Dana, entre Nàstic de Tarragona e Celta B. O mércores hai ese partido aplazado e, según o resultado, pois o mellor pois varía aí a clasificación. Bueno. Pero bueno, a estas horas esa clasificación que vedes, non? A min vale o empate. A ti vale o empate. A tú. O empate do Arenteiro ou do Nástic? No, home, no, do Nástic. Como Ah, vale. Sí, eu tamén cho firmo. Eu E bueno, quero que empaten todos. Pasounos a Real Sociedad B, que gañou outra vez na casa, contra a Segoviana. Gañou o Barakaldo nese derbi vizcaíno, non? Un gran pedazo de ambiente alí no campo do Sestao impresionante. Bueno, métese aí quinto o Tarragona, sacando a Andorra de playoff talo empate a un contra Unionistas. E pola parte de abaixo están gañando os de abaixo. Gañou o Ourense, gañou o Atleti B na casa do líder. Sí que é certo que perdeu tamén o Amorebieta no despois de ir gañando un 2. E bueno, así está a clasificación de comprimida, dende o segundo hasta o 13º, que é o Real Unión, 7 puntiños nada máis, fillos. O Nástic vén ca flecha pa arriba, valeulle o pau en Espiñedo por espabilar, eh. Sí. E partidazo o sábado no Couto tamén. O Ponte ten que seguir sumando, a Ponferradina tampouco pode pinchar. A ver, habrá que mandar algún enviado especial. Seguro que sí, seguro que algo mandaremos por alí. Bueno, pois nada, Darío, que te parece se vamos á previa logo? Veña, pois nada, cando queiras, poño aquí os grandes artistas en pantalla e ala. Nada, eu vou vos dar así un repasiño moi rápido ao que é este Barça B, que hai bastantes cousas que contar. Cambiaron de adestrador este verao, marchouse Rafa Márquez, pasaron ao primeiro adestrador Albert Sánchez, que era o segundo adestrador do ano pasado, é un equipo totalmente renovado, non? Antes de destacar algún xogador, vou vos dar o parte de baixas, que é bastante grande. Porque vin o partido, bueno, máis que ver o partido, vin un pouco a convocatoria, o once, o banquillo, faltábanme moitos xogadores aí do Barça B, e hai que decir que, bueno, teñen hasta catro baixas por lesións, unha é duda, Óscar Ureña, un extremo que era titularísimo, lesionouse de bastante gravedade o mes pasado, cunha rotura do tendón do recto anterior, vai ser baixa segura. Trilli, o exxogador do Deportivo, que se operou esta mesma semana do hombro, ten unha lesión acromioclavicular, según esto, según o parte que daban, e vai estar entre 3 e 4 meses de baixa tamén. Sí, mellor que non des o tempo, porque do resto. <coughs> No, digo vos por xogadores que faltan que teñen No, moitas. pero quero dicir co nombre da lesión que a min polo menos non me dixo Ah, bueno. nada, non sei a Ah, nada, esto son cousas técnicas que apuntei eu por aquí, que eu tampouco son aí un experto na materia, pero bueno, pa quen teña curiosidade por elo, pois xa llo adianto eu. E logo Toni Fernández, é dúbida tamén por unha lesión de nocello que se produciu xa fai varias semanas, aínda non remata de reaparecer, e bueno, é un xogador bastante importante, bastante novo, e tamén sería importante a súa baixa. E a máis importante de todas para min é a do seu dianteiro titular, que é Cedric, tamén lesionado esta anterior semana, vai estar un mes e medio fora de combate, por unha lesión no bíceps femoral, unha rotura supoño, e tamén vai causar baixa en Espiñedo. Entonces, catro baixas de bastante consideración, unha dudosa, non sei moi ben se Toni estará para disputar o partido, pero sí que xa recuperaron a Víctor Barberá, un dianteiro que ficharon este ano que volve do fútbol belga, estuvo no Brujas e hai bastantes esperanzas depositadas neste dianteiro, que xa xogou minutos estes últimos dous partidos, e tamén Raúl da Costa, xogador que o ano pasado estuvo na Ponferradina, tamén se lesionou a principio de tempada do bíceps femoral tamén, botou case 3 meses fora dos terreos de xogo e recuperaron nese extremo esquerdo. Eu penso que vai ser ademais titular da partido o domingo en Espiñedo e é un xogador moi perigoso. Hai que dicir deste Barça B, xa pa acabar, que leva unha racha moi mala, leva unha xeira de resultados non gaña dende o 21 de setembro na casa contra o Zamora, é dicir, 3 meses, ou 2 meses, perdón, un pouco máis de 2 meses sen gañar, e leva 7 dos últimos 27 puntos. E logo, pois un pouco por destacar xogadores, podemos destacar, aparte dos que comentamos, hai xogadores moi interesantes, sobre todo no centro do campo, como Pau Prim, ese medio centro que sempre saca o Barça unha e outra vez, con Marc Casadó, cos Busquets, pois unha cousa moi similar e que ten moi boa pinta. E logo tamén, pois, xa coñecidos pa nós, Rubén López, xogador do Deportivo, que está sendo fundamental no esquema do adestrador catalán. E bueno, con todo esto, pois é un pouco o que vos podo contar do Barça B de cada domingo. O tema é que hai que abrir ben os ollos, porque teño aquí a alineación do Barça B non do partido de xaneiro que ganamos 2-0 no Templo, pero no partido que xogamos en Barcelona. En once titular xogaron Marc Casadó, Pau Víctor ou Marc Bernal, que son xente que xa están ou ben en titulares no primeiro equipo ou en rotación do primeiro equipo. Entón, obviamente, é un plantel que ten xente con moito talento, pero que penso que é un partido gañable, e confío en que o equipo sexa capaz de sumar 3 puntos. Pois sí, a verdade é que se di pronto. Eu penso que é un equipo un pouco inferior ao do ano pasado, independientemente de que teñen boísimos xogadores, teñen xente moi nova, xogadores de 16, 17 anos, teñen un rapaz que non a Darwich, que o fichan de, ahora non me acordo exactamente o equipo, pero creo que pagan bastantes cartos por el, e o chaval ten 17 anos, extremo dereito, e a verdade que ten unha pintaza espectacular. Pero bueno, esto é Piñedo, e penso que se temos un bo momento pa coller o Barça B é este, sen dúbida. Non sei que opinades vós. Eu confío no equipo. Xa me aventuro a dicir o resultado, se queredes. Joder. Bueno, deixo pa logo, deixo pa logo. Deixo Bueno, pa logo. É que agora viñenme arriba. Xa te viñeches arriba. Sí. Bueno, en canto que nos toca que Club Deportivo Arenteiro, esperades grandes cambios, seguimos co mesmo, É non que sei cambios como vai haber? Non sei, pregunto, Non sei, pregunto, non sei. Pa eso estades, pa comentarme. No, home, non, pois eu non vexo cambios, non sei, Nol terá que acabar de recuperar, imagino que non estará aínda ao 100%, e cambios poucos, se hai cambios no once é porque hai algún contratempo, esperemos que non. Non sei, é o que me parece a min, vamos, que se hai cambios é porque va a haber algún contratempo. É polo ben de todos, é mellor que non. Jardiel Pois confía no once e rotacións son poucas, vamos. Eu penso que vai xogar Enol en vez de Pascua, de partida polo flanco esquerdo. Sí. Tú crees, non? Pode ser unha opción, é que pode ser a opción de que meta Nol, se xa está recuperado. Claro. Bueno, obviamente está recuperado, que imagino que estará, non sei. Agardemos que sí. Non sabemos moi ben se chegará ou non, pero esperemos, agardemos que sí. Pero quitando eso non hai moitas máis combinacións que facer. Non. No, non hai moito máis. Aparte Probables, da mítica, probables, da mítica que levamos falando, ou polo menos eu plantexo este xogo mental de, bueno, que pasa se volve Joao Díaz ao centro da defensa, que se adelanta Mangel, que eso cambia que Ferreira ao mellor teña que xogar por unha banda, Solar pode xogar de enganche, pero non Xa, vexo claro. Non o vexo non vexo probable. esta reacción en cadena non a vexo, pero Con moitos desde cambios, un punto claro, desde un punto de vista de facer un cambio e seguir mantendo un equipo que poida competir ao nivel que está competindo, é a opción viable que vexo, pero son moitísimos cambios. Eu penso que este partido hai que salir no minuto cero a morder a esta xente, porque é o que vos digo, semella que van vir con moitas baixas, semellan que outro día eu estuve vendo un pouco o resumen amplio do partido contra o Nàstic, non puide ver o partido enteiro, a verdade é que non conto grandes ocasións do Barça, solamente unha, e semellan que están no peor momento da tempada, están acumulando moitas baixas, levan todo este primeiro trimestre con baixa tras baixa por lesión, penso que non acaba de arrincar, e bueno, aí se reflicte na clasificación que son o primeiro equipo que están en postos de descenso, non? Se cadra despois levamos un pau, non quero eu No, sí, claro. aventurarme, non, pero eu pa min que penso que vai ser un equipo que nos vai abrir máis o campo, non vai ser un Sí, equipo que vai vir que se vai encerrar tan atrás como Osasuna, No. e vai abrir espacios e eso a nós que nos pode beneficiar. Penso que No, porque non non vai vir a Non saben, non saben, Non, non teñen incentivo para facer eso tampouco, non é un equipo que teña que estar en primeira federación porque senón pois a viabilidade do proxecto canse, é o filial dun mastodonte. Teñen xente nova, xente que queren que teña un xogo atrevido, un estilo de xogo determinado para que sexa unha transición rápida ao primeiro equipo, e penso que, como di Carreiro, é un equipo que se nos pode adaptar perfectamente. Totalmente. Bueno, tema alineación, pois nada, xa comentamos que o cambio probable sería ese. Vamos Porra. co tema porra. Dalle, Carreiro, xa que tiñas o tema aí xa preparado, pois Bueno, dalle, pois eu digo pois. 3-0 As que non entraron esta semana van entrar o domingo. Vale. Aventúrome a dicir incluso os goleadores, se os queredes. Pois dalle. Pois veña, dos de Baselga e un de Diego. Perfecto. Diego Gómez, non? Sí, home, pois home, o único se quere subir outro tirar un penalti, pero bueno, como a Pachi non me aside, pero Bueno, pois me gusta. Bueno. Dalle, Carlos. 2-0. Vale, Darío. 1-0, veña. Vale, eu vou dicir 3-1. Vou repetir o que dixen a semana pasada. Así que a ver, esperemos que sumemos de tres, non? Que xa fai falta. Calquera dos catro resultados vale. No, claro, xa. Firmamos. Bueno, pasamos logo entonces a novas, pa ir dándolle xa o finiquito ao programa. Veña. Veña. Veña, va. Pois vamos alá con esa sección novas, como sempre cas últimas novedades do Arenteiro. Pois nada, como sempre, Milito, coméntanos entonces resultados das diferentes categorías do club. Vale, pois hoxe moi boas noticias, ou moi boas novas, mellor dito. Empezamos polo equipo senior, o segundo equipo o filial do Arenteiro, que volve colleitar outra victoria na casa esta vez contra o CCD Chaín, sale dos postos de descenso. Mar Barreiro estratega. Colócase con 13 puntos, bueno, polo menos polo onde miro eu a clasificación, ao mellor que me corrixan se non é así, pero bueno, según esto sale con esta victoria sale dos postos de descenso, portería a cero, e nada, o que decíamos todas as semanas que a victorias chegarían, acumulan dúas seguidas, parece que se empeza a abrir o camiño na senda da permanencia, non? Sí, ao Como final vedes? A permanencia van a firmar. Ti crees? Eu penso que sí. Estás seguro? Bueno. Home, seguro estou de que vou morrer, vamos, pero a permanencia a pouco que van saindo os resultados collerán confianza, irán sumando. Malo será, non? Malo será. E bueno, noutro equipo senior do Club Deportivo Arenteiro, neste caso no femenino, pois outra victoria, tamén boas novas, gañando por 2-3 na casa do Bandeira SD, e con esto, bueno, pois o Arenteiro sigue quinto, simplemente a 3 puntos do segundo posto e tamén do primeiro, que é o Roque Casablanca, pero cun partido menos, que no caso de gañar ese partido, empataría no segundo posto co Antas. Sí que é certo que o Roque Casablanca tamén ten un partido menos, según esto, e nada, pois felicitar ás rapazas porque están facendo unha temporada Casi nada, espectacular, sin dúbida. As rapazas fan máis quilómetros co promesas. Falábase moito do promesas, de que tiña que pillar a 52 para ir a provincia de Pontevedra e o pero as rapazas, cuidado, que si na provincia de Lugo, que si Bandeira, que si aquí e alá, están tamén facendo Estánse enchendo, pero bueno, sumando victorias, que é o que importa. Totalmente. E bueno, para rematar, quen queres poñer o último tema? Cal é o último tema? Último tema, pois, bueno, póñovos en contexto. Na Voz de Galicia. Exacto. Ah, Luis, eu non podo opinar del, non teño ni idea. Saltou a bomba, creo que no mesmo, no, creo que incluso cando se estaba xogando o partido, incluso, bueno, minutos antes de sí, empezar o partido, non? Minutos antes, sí. minutos De que Luis Fernández, dianteiro de Burela, exxogador do Club Deportivo Arenteiro, que estaba comezou a principio desta tempada en Polonia, na primeira división polaca, que rescindiu o contrato e que semella que pode ser novo xogador do Club Deportivo Arenteiro a falta de confirmación oficial. Tras rolda de prensa, entrevista con Antón Vieites da Radio Galega, pois comentaba Jardiel que está adestrando con Club Deportivo Arenteiro e que ata aí o que podía comentar, que non sabía nada máis dese tema. Eu deixo no aire agora o tema, porque xa se está falando tamén en redes, xa xereiros do Lugo e da Ponferradina e demais, falando de Luis Fernández. Vos pensades que non lo poden levantar, ou se non lo levantan, que cara nos pode quedar despois de facer saltar a lebre a voz e non estar firmado? Eu agardo que non. Pensades que Saqués pode vir e facer outra aduanada ou non sei, ou coller os Peares ou hacia arriba, ou son Penso que equipos que están acusando falta de gol, que teñen falta de efectivos arriba, eh. No, teñen falta de efectivos arriba, falta de efectivos no banco tamén. Tamén. Así que non creo que é o que din, é o que No, din. é o que din, é o que din, é o que din. Os tuiteiros do Lugo. É o que din que van cos justos, sí. Sí, 40 é o PSG. É cousa nosa creer ou de tomarnos en serio esas declaracións Bueno, ou a ver, non, a axuda do descenso do ano pasado non foi pequena, non o comerían No, todo, pero algo quedará, algo quedará. Eso pronto se vai. Cos cartos, os que son ricos sempre atopan motivos pa gastalos, así que imagínate un equipo de fútbol cando non son dos que os gastan. Hai sempre motivos pa queimalos. Pois sí. Eu só quero dicir unha cousa a Luis Fernández, por números é un pepino de xogador. Agora ben, fixo, por facer o mesmo símil, máis quilómetros incluso que a Qatar, si non? En Polonia tamén, varios equipos e tal, bueno. Veremos. Sí, veremos. Eu é un xogador que a priori sería un reforzo de luxo para a plantilla. Vin os números que tivo en Polonia, é unha cousa bastante seria. Xogador que xogou en Club Deportivo Lugo, en Club Deportivo da Coruña en segunda división e conseguiu creo que 6, 7 goles por tempada. Así que me parece un pedazo de acerto por parte da dirección deportiva unha vez máis. Xa non sabemos nin cantos van. Sí, perdimos a conta. Nada máis, e pouco máis. Veremos a ver que pasa nestas próximas datas, a ver se se confirma a fichaxe, non se confirma, pero bueno, parece ser que está a cousa bastante clara nese aspecto e que parece que sí que pode ser novo xogador de Club Deportivo Arenteiro. Bueno, xa para terminar, eu volvemos ao mismo, quero seguir, quero animar a xente que siga vindo a Espiñedo, que apoie, que anime, que o ambiente deste fin de semana foi dos mellores ou o mellor que levamos de curso. Cando as forzas flaquean, temos que ser o 12 e hai que seguir arrimando o ombreiro. Esta semana a xente respondeu e eu quero que sigan apoiando ao equipo, que é a maneira de ir para diante. Se remamos todos, a cousa funciona. Sí, E máis nada. Eu pola miña parte xa non hai moito máis que engadir. Pois moi ben. Pois nada, rapaces, aí queda entonces o programa, queda ese pospartido, a charla con Tarsi Aguado, recordamos ao principio do programa, a previa do partido do domingo, como comentaba ahora Carreiro, domingo 5:30, non é mal horario, e que esperemos que haxa de novo unha boa entrada en Espiñedo. Así que nada, rapaces, Pois sí. vémonos o domingo e verémonos entonces para a semana o luns, como sempre, como cada tarde, como cada luns. Onde, Milito? Na cantina. Gracias. Hasta luego a todo o mundo. Hasta logo, Gracias chao, por chao. estar aí.